Neste congreso tamén escoitamos os retos e oportunidades aos que se enfrontan as mulleres do mar e coñecemos algúns proxectos postos en marcha recentemente. Todas traballan no mar, pero hoxe xúntanse en Santiago para falar do seu traballo e os problemas, así como de proxectos novos. O vimos a compartir experiencias e a ver se deste congreso pois somos capaces de quitar conclusións e aprender algo que boa falta nos fai. Isabel Herredeira en Malpica di que ten un traballo que lle agrada. Estamos orgullosas, moi orgullosas do traballo que facemos. Ademais é un traballo que nos gusta. Un traballo duro, porque claro, está o inverno, que tens que estar metida no medio da auga para coller o marisco, pero é un traballo bonito. Tamén queren aquí porse o día na política pesqueira dictada pola Unión Europea. Entre hoxe e mañá reúnense neste congreso en Santiago 400 persoas de toda España relacionadas co mundo do mar.